esperar por curro, non sei que lle pasaría. Hoxe quedamos para estudar o das máquinas simples, pero non aparece. Bueno, pois... Hola! Curro! Ai, Que che pasou? claro, que viña en bici e piquei unha roda. Ah, sí? E tiven que vir ao final a andar ca bici picada. Pois é que as rodas, estaba eu a ver agora o tema das máquinas simples. A roda é unha máquina simple moi importante, Sí, Eu nas creo bicis. que, sí, pero é a máis antiga da historia, si te fixas. Eu creo que non podería haber nada sen rodas. Bueno, do que temos de casi todo ten rodas, sí. Bueno, que che parece si... saludamos os nosos amigos, ti non os Ai, saludaches? é verdade que viña tan canso, perdóade. Hola, churruscos! Bueno, guapis, pois imos a preparar o tema das máquinas simples. Veña, imos. Imos. Primeiro, definiremos o que é unha máquina. Unha máquina é un aparato inventado polo home para facilitar certas tarefas, aproveitando a acción dunha forza. As máquinas necesitan de enerxía para que funcionen. A esta enerxía chamámoslle fontes de enerxía. Podemos atopar diferentes tipos de enerxía, como, por exemplo, a enerxía humana, porque facemos os homes, a animal, porque fan os animais, a do petróleo, a o solar, eólica, nuclear, de gas natural, etc. As máquinas poden ser simples ou compostas. En este tema falaremos das simples. Das compostas falaremos outro vídeo, pero podemos adiantar que están compostas de componentes mecánicos e componentes eléctricos. Moi ben, pois veremos os seguintes tipos de máquinas simples, aínda que hai máis. Temos a panca, o plano inclinado, a polea e o torno. Bueno, pois imos a ver como é unha panca. A panca é unha barra ríxida que xira arredor dun punto de apoio. Serve para moitas cousas, como, por exemplo, mover pesos. No funcionamento dunha panca debemos identificar 3 factores, como podedes ver na imaxe. A potencia, que é unha P, que é a forza que exercemos para mover o peso. A resistencia, a R, que é a forza que exerce o peso opoñéndose ao movimento. E o punto de apoio, que lle puxemos PA, que é o lugar no que se apoia a barra. Segundo estean situados estes elementos anteriores, podemos distinguir 3 tipos de panca. As pancas de primeiro xénero, onde o punto de apoio está entre a potencia e a resistencia, como vedes neste bambán. As de segundo xénero, onde a resistencia está entre o punto de apoio e a potencia, como vedes neste barco de remos, onde a potencia é a persoa que rema. A resistencia está no estrobo, é dicir, onde se suxeita o remo, e o punto de apoio é a pala do remo. E por último, as de terceiro xénero, onde a potencia está entre o punto de apoio e a resistencia, como nesta cana de pescar, onde a resistencia exercia o extremo da cana. O punto de apoio será a man que suxeita a cana, e a potencia será a man que fai forza para turrar da cana e coller o peixe. Agora, imos con outro tipo de máquina simple, o plano inclinado. É unha rampla que nos permite superar desniveis e así facer menos forza para mover obxetos. O plano inclinado ten os seguintes componentes: a altura, a longitude e o ángulo, como vedes no debuxo, de tal forma que se variamos a longitude ou a altura, varía o ángulo. Canto maior sexa o ángulo, máis difícil será subir polo plano inclinado e necesitarás máis forza. Outro tipo de máquina simple é a polea. A polea é unha roda cunha canle no bordo pola que pasa unha corda. Emprégase, entre outras cousas, para elevar pesos máis facilmente. Na corda faremos a forza e o peso que queiramos elevar é a resistencia. Pensade nun pozo, cando se eleva o cubo. Outro tipo de máquina simple será o torno.
O torno é un cilindro que facemos xirar mediante unha manivela suxeita ao seu eixe. Ao xirar o cilindro, envólvese ou desenvólvese unha corda ou unha cadea atada a él, coa que podemos subir ou baixar obxetos con menos esforzo. Curro, despois de ver este tema, sabías que hoxe en día, ainda que hai robótica, electrónica e alta tecnoloxía, as tesoiras, que son unha máquina simple, son imprescindibles? Bueno, pois tes razón, pero imprescindible, seguro. Non sei eu, Ainda que, por exemplo, como cortaría eu as unhas? Sí, pois por iso, como cortarías as unhas? Ai, non sei. Cun rayo láser o mellor. Ai, sí, eu son teu pai. Bueno, de todas formas, sabes desde cando existen as tesoiras? Nin idea. Pois eu busqueino, pero hai moito lío. Pero o que sí está claro e comprobado é que xa dende a época dos romanos existen. Bueno, hai 2000 anos, entón. Sí. Pero bueno, podemos dicir aos nosos amigos que investiguen sobre o tema e nos escriban. Pois sí. Que investiguen a ver se averiguan dende cando existen as tesoiras. Sí, ou outra máquina simple. Ai, tamén. Bueno, pois xa está. Veña. Imos a repasar entón o que son as máquinas simples. Primeiro diremos que as máquinas simples son aparatos que facilitan un traballo aproveitando unha forza e que os empregamos pois desde fai moitos anos, como por exemplo a roda. As máquinas simples necesitan enerxía para que funcionen e había diferentes tipos de enerxía, como a humana, por exemplo, ou a enerxía animal, ou tamén a enerxía eólica ou solar, ou tamén a que nos producen distintos combustibles que atopamos na natureza, como por exemplo o petróleo. Despois dixemos que había moitos tipos de máquinas simples, pero que íbamos a falar dos máis comuns, como son a panca, como por exemplo estes alicates. Íbamos a falar tamén do plano inclinado, que basicamente son ramplas que serven para evitar desniveis, da polea, que son eses aparellos que vedes nos pozos e que serven para levantar os caldeiros, e do torno, que basicamente se empregan pois na construción de casas. Despois falamos do funcionamento de cada unha destas máquinas simples. Comecemos entón pola panca. A panca, como vades a ver neste bambán, ten 3 elementos básicos. A un chamámoslle potencia, que é onde temos que facer a forza para mover un obxecto. O punto de apoio e, por último, está a resistencia, que é onde estará ese obxecto que teremos que mover ou levantar. Pois, segundo estén colocados estes 3 elementos, había pancas de primeiro xénero, de segundo xénero e de terceiro xénero. De primeiro xénero, por exemplo, poden ser unhas tesoiras. De segundo xénero poden ser, pois, un tirarrollas. E de terceiro xénero, pois, unhas pinzas de depilar. Despois falamos, pois, eso do plano inclinado, que tamén ten 3 elementos. O plano inclinado serve para levantar tamén pesos máis facilmente. E temos a altura e a lonxitude tamén. Segundo varíen estas dúas, pois variará o seu ángulo. E se o ángulo é maior, pois máis difícil será levantar os pesos. Despois falamos, pois iso, da polea, que non é máis que unha rodiña, polo onde vai unha corda ou unha cadea, e que serve para levantar pesos. Dun sitio tiramos e do outro elevamos o peso. E por último falamos do torno, que non é máis ca un cilindro que leva unha manivela que ao xirar envolve ou desenvolve unha cadea e facilita pois o levantamento de pesos. Bueno, pois xa che quedou claro todo este tema das máquinas simples, non? Ai, sí, a único que agora dame unha pereza O que? a ir volver a andar a casa. Pero non te preocupes, Ai. que xa entre o meu pai e máis eu xa che arreglamos a roda. Ai, que ben, puxeches un parche entón. Sí. Ai, que sorte teño que ahora xa podo volver en bici. Pois veña, vamos a despedirnos dos nosos amigos.
Si vos gustou este vídeo, dadelle a gústame. Sí, agústame. Ata a próxima, guapis! Chao, churruscos.